Luisa Villalta nace o 15 de xullo de 1957 na Coruña, unha cidade para ela en mayúscula que leva ao centro da súa obra e da que xa nunca se arreda, inseparable do seu violín, co que chega ao grau maior de profesionalidade. Na música, encontra na literatura e na docencia unha ventaja perfecta para tentar cambiar o mundo. Faino como artista multixenérica que é dende a poesía, a narrativa, o ensaio, o teatro ou as traduccións, pero tamén dende as aulas, onde pousa o seu amor e respecto pola lingua e culturas galegas máis o feminismo. Compromiso, sensibilidade, xenerosidade e perfeccionismo son as pegadas que deixan a súa curta actividade, lonxe do divismo ou do donbons editoriais, e sempre disponible para causas colectivas. O 6 de marzo de 2004, Luisa falece aos 46 anos a causa dunha meningite. Os seus restos descansan no cementerio coruñés de Santo Amarro, onde foi despedida cun acto organizado por escritores e poetas galegos, con poemas e música de violín. No ano 2017, co obxectivo de contribuir a divulgar a obra e a figura de Luisa, a Deputación Provincial da Coruña estableceu o premio Luisa Villalta para proxectos pola igualdade e no ano 2022 aprobou darlle o nome de Luisa Villalta a unha rúa do barrio coruñés de Mato Grande pola defensa que fixo da cultura e idiomas galegos. Luisa Villalta, unha escritora para facernos pensar o mundo contemporáneo a través dunha obra marcada polo pensamento apaixonado, a procura do rigor e a exploración estilística. Unha autora inesquecible que deixou unha fonda pegada nas nosas letras.